Muy buenas tardes. Por parte de número 3, Roberto Díaz. Número 7, Cristian Zavala. Número 8, Diego Zavala. Número 9, Alejandro Mendoza. Número 11, Número 13, Juan Díaz. Número 16, Raúl Rodríguez. Número 19, Alejandro Morales. Número 30, Guillermo Martínez. Número 30, Raúl Rodríguez. Número 31, Julio. Número 17, Milán Rivero. Número 29, Alberto Delgado. Por parte de Colombia, número 1, Antonio Soto. Número 3, Aaron Rodríguez. Número 3, Vega. Victoria de Caliza por 4 goles. Sí, non contábamos que realmente nos vai poñer a prova
Hai que puntuar como César, Fran. Sí. Primeiro ataque de Galdar, que foi quen de deter coa axuda de defensa Antonio. Ataca Siria Sal, Jorge Bouzas. Cambia con Mario Cancela. Primeiro ataque do equipo Carballés. Como estamos de sesión, Fran? Bueno, pois opereime xa fai casi 3 semanas. Bueno, boas sensacións. Esperarse coller este balón. Ataque de Carballés. Só temos xente dentro da casa avisando que non se oi, Temos a Ana Borrazás avisando. O técnico de son di que sí. Galdar, tarda en chegar este primeiro gol do encontro. Tens que aproveitar esta perda de balón. Perda de balón. Galdar. Julián. Intenta matar Manu que bola. No, Julián. Primeiro gol do encontro. Julián García. Entre os dos defensores centrales. Con decisión, como debe ser. Hora de Aaron no centro. Di Fran, aquí que hai que fazer é falar. Aquí esa, pero falar. Do que se veña á cabeza, Do primeiro. A partir das 8:30 botaremos un ollo ao equipo feminino. Primeiro gol de Galdar. Anota Xogador número 13, se non me equivoco. Escandalista que non o teño, o número 19, Juan Alejandro Godoy. Cartón amarelo agora para o defensor do kilómetro 13 de Galdar. Debe xo ir Fernando, porque acaba de decir Ana, me cago en tal. Parece que xa temos o son, mata Julián, 2-1. Julián que abriu o marcador para Calvo Xiria. A resposta do kilómetro 13 Galdar a través do seu extremo dereito, que podría ser a peza máis importante do seu ataque. Certo, delgado. Cambio no Calvo Siria, sale Aaron Jorge para que entre en Chimpo e Mario Cancela. Sacamos con Carlos e Diego nos extremos. Pivote Julián, en la primera línea Manu, Chimpo e Mario. Sale Julián. Mario de Chimpo. Momento sano de Mario. Tens que aproveitar ahora este golpe franco. Volven a sacar a Julián. De Chimpo para Mario. Gol de Mario. Cela. Intenta atacar rápido Galdar. Supongo que aproveitará a velocidade dos seus xogadores. Estas fases iniciais do encontro seguramente opten por xogar o contragol de forma directa, aproveitando que, bueno, pues que temos aí certos cambios de ataque e defensa e que poden atopar quizás algún tipo de debilidade, pero de momento parece ser que estamos solventando ben. Galdar. Temo que detén Antonio. Julián rápido para Carlos. Estas son as perdas de balón que temos que... Non se poden perdoar. Sí, hai que precisalas moito máis, sobre todo en encontros nos que nos xogamos tanto. E sobre todo evitar que se traduzcan nesto, ¿no? Que se traduzcan en posibles goles contrarios. Já ten no marcador, empatado. Balón por diante. No, Fran, vesti, pero eu creo que tiñamos convencido a Esteban para que viñara. Sí, aquí fixaronme unha xogarreta entre ele e Manuel Anxo. Decidiron leválo ao sorteo.
pero bueno, estamos cómodos. Ben o veterano. Boa gol de Mario Cancela. Non tiraches de galóns, que vais a divertir. Boa gol de Mario, ataca rápido Galdar, recupera novamente Julián. Para Aaron, Carlos, o balón se quedou atrás. Magua non poder aproveitar esta. Faltándonos un pouco de velocidade e confianza. Pero bueno, mientras non se perde o balón, o importante é ahora poder atacar. Poquinho a pouco. Poder un bo ataque posicional, poder pillar unha renda de 2 goles arriba. Acción que Mario decidía entrar entre 1 e 2, que solventa con un golpe franco. Carlos, de volta para Mario. Mario se detén. Monteiro Saúl. Esta é o que Rápido, boa parada de Antonio ao lanzamento de Alberto Delgado. temos que ter moito cuidado, sobre todo os contraataques e contragoles. Sí, porque está sacando moi rápido Galdar xa contragoles en esto, bueno, esta parada moitísimo máis, non? Sobre todo o seu extremo dereito, que é prácticamente unha bala, hai que ter moito ollo con esta banda. Jugamos agora a posicionar outra vez. Vamos a centro, para Manuel. Boa, sí, bola para Manuel, gol de Manu Méndez. Acabase perfecto, era ao centro. Bueno, agora el contragol que logramos evitar. No todos os xogadores estaban na zona que debían. Saque de Galdar. Galdar, a verdade é que ten por toda a primeira línea o pivote moitos centímetros e kilos. A diferencia física importante. A diferencia física, sobre todo con pivote, será que o jugador que está atacando, bastante notoria. Pero bueno, considero que no noso bloque defensivo sabemos solventarlo bastante ben, sobre todo con patas e con axudas, que sin duda vai ser a clave para... Sí, hai que ver todo o que sufren moitos equipos, non? Coa capacidade física do Calvo Siria, non? Que é capaz de facer correr aos equipos contrarios. capaces de chegar á axuda, sobre todo de manter ben o 1-1, onde que, bueno, si é certo que en certas ocasiones dos partidos pois temos máis ou menos lagunas, pero son capacidades que, sin dúbida, é innegable que temos. Mario, Manu, llega, la lanzamento de Mario Cancela, pero gol do Carballés. Collendo confianza a Mario, sobre todo os lanzamentos de lonxe, sin dúbida moi necesario, unha peza fundamental no noso ataque posicional. Mario é un xogador importantísimo que ten que dar un paso adiante neste equipo, ¿no? Que ten cualidades, ten que demostrar as cualidades que demostra en las categorías inferiores. Defensa, Logo aquí para pivote para Alberto Delgado, que estaba o bolso moi ben ao ali. lado. Corre Calvo Siria, Jan, Chimpo, para Carlos Varela. Oh, gol de Carlos. Moi bo gol. Tiras arriba. Importante tamén que Carlos Varela, despois desas perdas, que recupere confianza con un gol. Balón para Calvo, corre Jan, Manu. Moi boa xogada de Manu para Aaron. Gol de Aaron. Boa xogada, parecía que o repregue de Galdar foi efectivo, pero non. E o meter este balón Manu para Aaron. Foi volver ben a situación, formaron prácticamente os goles na liña de 6 metros. Gol a placer. Mais 4 no marcador. Estamos empezando enchufados, veixonos bastante acertados en defensa. Básicamente é a peza que temos que seguir en todo o partido. Cartón amarelo para Aaron. Veixo que é certo que cando subimos un pouco a distancia
metros, pois deixamos moita máis posibilidade ao pivote para deslizar. E os 5 uns que, como vemos agora, Minutos para Julián. Pero se viña agarrando aí a Wilson. Xogador altísimo, forte. Vai dar guerra seguramente este xogador a defensa carballesa. Primeira acción do encontro para Julián. Gol ahora de Alberto Delgado. Con inferioridade agora, temos que saber xogar ben a nosa carta, sobre todo con confianza e con disciplina. A ver como afronta o ataque o Calvo Xiria. Jugamos en porteiro, veis a Jorge Bouzas no extremo izquierdo. Mario, Aaron, para Manu, a ver rápido Calvo Xiria, pinta de Mario. Boa pinta de Mario. Mario, 2 minutos para Guillermo. Está enchufadísimo nestes 12 primeiros minutos do encontro Mario Cancela. Sí, son as cualidades que falamos del. Ten unha finta moi explosiva, moi rápida e claro, como te pille cos pés clavados no suelo é moi difícil de saber levalo o corpo por diante. Estando como debemos caer. Gol de Wilson. 9-6. Temos que recuperar ese punto de dureza que estábamos mostrando nos primeiros minutos en defensa. A ver se cando volvamos todos ao campo podemos recuperar. Novo ataque do Xiria sen porteiro. La de Mario. Jorge. Hizo una defensa boa. Pinta de raza de Manu Méndez. Golazo. Finta que se leva prácticamente en vez de a 1 a 2 xogadores. Entra a placer. Bueno. É o seu. Dicíamos antes que eu sempre, cando estamos aquí na retransmisión, Paula Maseu, por confianza, rajamos moito de Manu Méndez, pero que fantástico xogador. Sí, ten as súas cualidades que todo xogador correctamente. Un físico imponente, saca rápido Jorge para Julián. Boa parada de Saúl. Aceite que queda para Calvo Xiria, el lanzamento de Julián que vuelve a deter. Saúl Rodríguez que leva 3 paradas moi boas no encontro. Sí, estas dudas agora, a verdad que se luciu o porteiro das Illas Canarias. Son o que mencionábamos ao principio, non? Cando tomamos esos dos contraataques, son etapas do xogo que temos que saber aproveitalas e que quizáis máis adiante nos podamos arrepentir. Vamos a Salvador Estupido. Galdar. Ensayaron. Está desdoblando bastante o extremo Aviso direito. de pasivo por parte dos colexiados. Que descordou aí no Macello Wilson, que pide o cambio. Golazos. Vaya golazo. Neste lanzamento de Emiliano. Que golazo. E fallonos quizás un pouco o blocaje. Vemos aquí a Wilson que me parece que Gemelo, parece. Gemelo está haciendo el ejercicio de estiramiento. Creemos que non sea nada grave. Importantísima para Galdar. Lateral con moito físico, Un jugador altísimo, ¿no? con poderoso. Goles. Vemos a Alex Gómez ahora no ataque no canto de Manu Méndez. Gol, Gol de Mario. 5 goles do Carballés. Prácticamente a metade dos goles do Calvo Xiria para Mario Cancela. Sí, prácticamente un gol como adiante, donde fai luces coa súa finta exclusiva que ten e prácticamente entra a placer en 1 a 2. 4 goles sobre arriba, a ventaxe que temos que intentar manter.
Antonio, lanzamiento de Galdar, saca rápido para Diego Vega. Gol de Diego Vega. Lo que falaba, temos que saber aproveitar Hay que aproveitar as oportunidades que nos dé Galdar, ¿no? Toda esa recuperación, esas perdas de balón, as paradas de Antonio. Moi bo pase de Antonio tamén. Sempre pendente dos nosos extremos que saben correr o ataque. Tiempo morto de Ayos de Jesús Padilla. Claro, 5 goles de diferencia xa no Ecuador desta primeira metade. Moi boas sensacións por parte do Calvo Siria. Sí, véxonos bastante ben. Soubemos empezar como o partido requería, con solidez atrás, sobre todo con confianza en ataque, con accións como as de Mario nas que, digamos, toma un pouco de esta experiencia que esta temporada sobre todo está gozando, de minutos de confianza que lle veñen moi ben para decir esas cualidades que dixemos, accións de mano que xa nos ten acostumbrado a entrar con visión. Agora habrá que ter cuidado co que propuxo o Galdar neste tempo morto. Pois sí, a ver con que volven os equipos deste tempo morto de Galdar. Sí que era importante para o equipo canario parar un pouco esta sangría, non se está topando todo cómodo todo no ataque. Todo iso a pesar de 3 fantásticas paradas de Saúl. Sí, sobre todo nese contraataque que Unión se desbarcaba moi ben. Para que se vai agora fora do pivote do Galdar. Vamos a optar por xogar o posicional, os cambios pertinentes. Estamos xogando bastante ben o ataque posicional, así que considero que tamén unha decisión bastante acertada. Balón para o máis 6. Vamos a meter a Carlos Varela no extremo. Alex Mario. Velocidade para Alex. Lanzamento bastante sincero para Saúl. Cuidado con este contraataque. Boa acción agora de Julián. Acompañar sobre todo co corpo ao extremo dereito, que bueno, agora puse a xogar no lateral coa baixa que vimos anteriormente. Xoga agora a través do pivote, no centro. Buen pase de Emiliano ao pivote, 7 metros. A ver como responde Antonio a este penalti. Está topando con facilidade os ataques de Galdar, pero a verdade é que Emiliano está facendo un partido interesante. O lanzamento do propio Emiliano. Segundo gol para él neste encontro. Lanzamento rápido abaixo. Sin amagos. 12-8. Bueno, lo importante é que seguimos máis 4 arriba. Seguimos con... Importante que non recorten diferenzas no marcador. Seguir facendo o noso encontro. Ataca Calvo Sirias. Hai Carlos Varela. Para a posición. Las piques de perder Mario. Sí, acabó perdendo. Esta contra. Gol de Saulo López. Sacamos ahora rápido. Rápido. Balón para Diego Vega. Gol de Diego Vega. Boa definición do extremo dereito de Carlos Siria. Fomos capaces de frear o contragol. E agora a ver que propoñen un ataque posicional os canarios. Volviu Wilson ao campo. Non pasará máis a acción. Se é certo, agora está xogando dentro do extremo. Sí, quizás un pequeno susto. Todo un contacto así que pode ver rodilla con rodilla. Pasos.
Alex, Antonio. Rápido está la segunda oleada. Jorge Bouzas. Paramos, iniciamos jugada. Ben parado. Saen Mario Cancela e Chimpo ao campo. Balón novamente para o máis 5 para Calvo Siria. Chimpo. Mario intenta bloquear de Chimpo. Lanzamento abaixo de Alex. Moi sinxelo de novo para Saúl. Este Gol de Alberto Delgado. moi boa definición. Claro que a verdade é que ten bastante calidade. Se acaba de definir. Bueno, tempo morto de 5 minutos. O Galdar anotou 2 goles. Sí, só vou darlle a volta Distancias. a situación un pouco, posicionar a distancia que estábamos collendo. Boa opción ahora el Chimpo. Mago este lanzamento de Alex. Non está acertado o de Berto a coa portería. Estas son situacións nas que sempre decimos, ora hai que olvidarse dos lanzamentos que levamos fallados, unha acción en defensa para subirnos sempre o ánimo e Unha boa xogada, non? Lanzou totalmente só, xa superar ao porteiro, pero desta vez o Pau escupiu o balón fora. Ataca Galdar con Emiliano no centro, Wilson, Berto, Wilson no centro, momento de apoio de Wilson, case que colla Antonio, sae rápido Calvo Siria, Alex para Carlos, pase en bote bastante lento para Carlos, que han de atacar. vendo quizá a opción de lanzamento que tiña, pero soubemos calmar a bola e agora plantear un novo ataque posicional que os últimos 3 non saliron todo ben que queríamos, pero con opcións de lanzamento claras, a ver se neste volve a suceder o mesmo. Mano para Mario Cancela. Acción de Mario Cancela. Jugada individual do Carballés. Sexto gol. Va a ser o home do partido Mario. Si, a verdad que hoxe saliu enchufado e notase moito. Importantísimo que dicimos xa desde o primeiro minuto, non? Un xogador que ten que demostrar a súa calidade, a súa valía, facela valer na pista. Partido que ademais é o que pedía de nós. Polo momento sabemos, estamos dando a talla. Gol extremo Jesús Alejandro Mendoza, primeiro gol para él. El de cambio por parte de los equipos. A ver ahora que proponemos un ataque posicional. Non está facendo mal o Calvo Siria no ataque posicional. No, estamos sabendo Tomando bastante boas decisións. Estamos sabendo ler ben a súa defensa. Sobre todo con Momento fora de Mario que detuvo Saúl. Boa acción de Julián. Altísimo. Rápido Chimpa o cambio para que entre Jorge Bouzas. como cortar moi ben o contragol, bueno, a acción de contragol que planteaba o Galdar. Ataca con 7 o Galdar, gol de Wilson. Temos agora despistados en defensa. Un bote de Julián. Golpe franco, colexiados asturianos. Estar atento a se te fisache na xogada anterior que Galdar atacouse en porteiro. Apenas durou tempo, creo que o atacante non chegou nin a súa posición. Casi non lle deu tempo a facer o cambio. Boa xogada de Galdar. 14-12, 6 minutos para o remate desta primeira metade. Para Mario, o lanzamento fortísimo de Chimpo. Primeiro gol de
Lanzador Carballés. Con importancia de todo para estrenar o Volve a repetir. Ataque con 7 en porteiro Galdar. Ataca con 2 pivotes. Bastante abertos. Importantísimo sería recuperar un balón nestos ataques. Agora se ve xogar que se axudas. Chama Antonio que lanza. Gol de Antonio Mato. Eu pensei que iba a dar tempo a Saúl a chegar, non? Sí, Bastante confianza, o balón veu moi amodiño. Non. Gol de Antonio Mato. Que dicíamos, non? lento pero preciso. Lento pero preciso. Correcto. A pesar de esto, repite a xogada de ataque con 7 Galdar. Wilson para Alberto. Qué gol de Alberto Delgado. Quinto gol para él. Ahora que nos está deixando 13. goles de moi boas definicións do extremo dereito. Extremo un zurdo. Moita calidade do extremo canario. Comenzará en Cangas o importantísimo partido Calvo Siria femenino, partido que pode deixar moi sentenciada a liga para as carballesas, Fran. Sí, esta temporada que están prácticamente arrollando a liga. Gol de Mario Cancela. Que seguramente confiamos que este partido volvan a dar un encontro de moito balonmán e sobre todo co que está xogando. Segunda contra primeira. Calvo Siria sí é certo que ainda perdendo se non perdería o liderato, pero bueno, quedaría con menos marxe de erro. Emiliano que detén Antonio, volve a lanzar, segundo gol de Antonio Mato. Parece que o escritor este de lanzou ao final Sí, máis rápido. máis baixo. Igual preciso. 18, 13, 5 arriba. Restan apenas 3 minutos para o remate desta primeira metade. A sufrir moito Galdar en ataque, que ainda así segue atacando con 7. Sigue arriscando. Lanzamento de Wilson, volve a deter Antonio. Ai, nesta vez a terceira sí que foi a vencida para Galdar. Pero bueno, estamos vendo que estamos sabendo defender moi ben. Sí, é importantísimo meterlle os nervios na defensa a Galdar, non? Que con 7 non están tampouco cómodos atacando. Validado este gol de Emiliano. Contesta o banco canario. Tiro ao campo. Un pouco Galdar, mando pasivo. Boa opción de Aaron. Esperan aí o balón entre Aaron e Johan. Aaron, a verdade que con un pouco de presa, ainda que a sorte nos beneficiou. Importante ventaxa de 5 que temos agora no marcador, con balón a favor para que sea 6. Al Julián. Momento de Mario. ¡Qué golazo de Mario Cancela! Mario que está de luz no partido de hoxe. 8 goles levas a Mario Cancela. Está a utilizar un término moi inconmensurable. Sí, a verdade é que hoxe o café antes do partido tuvo que levar triple de cafeína porque está a tope. Está enchufadísimo Mario Cancela. Agora Galdar. Parece que pito
pitou 7 metros. Sí, pitou 7 metros, que vai lanzar Emiliano. Ui, a piques de Tejere. Antonio, adivinhou ese mago. Sí, esta vez optou por amagar. Últimos 30 segundos. Adrián Dubra que vai a pedir tempo morto. Planificar este último ataque por parte do Calvo Siria. Estamos moi ben, 19 goles na primeira parte, é un rexistro máis que bo para digamos, ver ilustrado o alto acerto que estamos tendo en ataque, sobre todo pois, da man dos 8 goles de Mario. Que Mario leva 8 goles, despois están con 2 goles Julián, Diego, Manu, como non, Antonio, Aaron e Chimpo, que teñen un gol cada un, e Carlos tamén. Pois o máximo goleador, por exemplo, de Galdar é o extremo Alberto, que leva 5 goles. 5 moi bons Mario, a goles. verdade que está moi enchufadísimo neste partido de hoxe. Vamos, é importantísimo, non? Outra vez volvemos a ter de baixa a Gabriel, que ten que parar por ese problema de xeonllo. Tu a baixa, aunque, bueno, en primeira liña non se nota. A miña en primeira línea, polo que sea, En primeira liña non se nota. Pero, bueno, eu creo recordar que ti en cadetes o Mini xogabas de No, sí, en primeira liña, categorías base era a primeira línea, pero, bueno, chegados a Houbo que fazer unha reconversión. senior houbo que plantearse. Vimos un senior grande que e ti remata para o medio. 7 segundos. Case defensiva de rápido, gol de Jorge sobre a bucina. Vale, este gol de Jorge Bouzas. Moi rápido Diego sacando rápido ese córner. E Jorge co desdoblamento pasou o golero perfectamente en poucos segundos que quedaba. Bueno, pois 20-14 máis 6 para o Calvo Siria. Descansamos un minutiño, Fran, e volvemos dentro dun ratiño. Ata ahora. Ata agora.
Cuando el primero va a soltar la bola. Vale, a ver, no, saca un número. El número 406. 406. 406. Ahí está. Obrigado, vai. Estamos juntos. Ahora, vamos a lograr 400 que ya perdió en esta serie. El grupo de también disfrutar. También se ha salido 631. 631. Estamos en el España.
volvemos ao encontro desta segunda metade. Xa se moveu o marcador en 2 minutos, foran 20-16. Sí, 2 goles de Galdar a través do lateral dereito. E bueno, nós que non tivemos a sorte co lanzamento de Chimpo, que foi acabou no pau. Esta acción Wilson, de Wilson, 3 consecutivos. e saque máis altísimo este Selina de Saulo, menos mal. Apenas 3 minutos estaba se complicando moito o encontro. A segunda parte que parece que non estamos recuperando o nivel que deixamos a primeira. Cangas no partido polo título de Liga. Cangas e Siria empatan a 6-6 contra Alberto, anota 20-18, 4-0 de parcial en 3 minutos y medio. Piques de recuperar de nuevo Siria, perdón, Galdar. Temos que ir repoñendo deste mazazo. Perdemos unha ventaja bastante amplia nunha ventana moi corta de tempo, así que enfrentamos o resto do ataque posicional. Mario, o Galdar un pouco sobreexcitados. Galdar, por Jorge Bouzas. Agora a ver como defendemos o ataque do Galdar. Vemos que cambian posicións Jorge por Julián. 2 minutos para Diego Vega cortar este balón co pé. Para que indiscutibles. Esta é unha xogada con todo mala fortuna. moi inconsciente, non creo que un momento inconsciente, bueno, está vencido polos colexiados. A pique de robar Jorge, entra Wilson, gol, Wilson. Son os lagunas que non podemos ter. Non se pode dilapidar esa diferencia tan importante acabada na primeira metade. Momento pique de robar Galdar, sufrir moito nos primeiros minutos da segunda metade. Ataque final de Carlos Siria. Pique de robar de novo, balón Mario, aviso de pasivo. Mario, ben defendido. Que está moi intensa a defensa de Galdar. Gol para Chimpo. Tratamos de minimizar esta ventaxa que estaba, estes parciales tan amplos que estaba registrando o Galdar, sobre todo a través de Wilson, que a verdade que esta segunda metade está enchufadísimo. Ya nuevamente Wilson. Está a ser unha auténtica taladradora. Estamos a responder ben ese Dereito de Galdar. ataque do lateral dereito de Galdar. 22-20 al inicio desta segunda metade. Mentres en Cangas, Albo Siria ataca, ganando 6-7. Jugada de Chimpo, Manu, gol. Cifuentes.
contra el gol Carballés. Dicían que non sei se daría no pé do central de Galdar, que reclamaban o noso banquillo. Aí central Emiliano a atacar por parte de Galdar. Balón para Wilson. Estamos atopando problemas aí nese sector esquerdo da defensa. Sí, está Wilson, a verdade que está agora neste primeiro minuto da segunda metade moi activo. Moi físico que como dicíamos na primeira parte, Balón que perde Galdar, saca rápido Calvo Siria, corre Julián. Iniciamos jugada. Chico campo, canto de Julián. Diego Vega tamén, canto de Jorge Bouzas. 23-20. Findo aquí esta segunda metade. Diego dobla, pique de perder Mario, Chimpo, Manu, moito ángulo, boa parada de Saúl, balón que colle Galdar, rápidamente o repregue neste caso de Calvo Siria. Lanzamento de Manu Méndez, colectivo Saúl, volve Saúl a ser importante en el equipo canario. agora o pivote de Galdar, no centro. Falta de Aaron. Gol. Recuperación de balón. Jesús Alejandro Mendoza. Selina. Extremo canario. 23-21. Estamos a sufrir neste primeiro tercio da segunda metade. Sabíamos que non iba a ser un partido fácil. E moito menos o iba a andar tan perdido nunha metade só. A verdad que foi a primeira metade do Calvo Siria foi moi boa. A segunda é certo que saiu a pista máis para o Galdar. Cortou o capitán Manu Méndez. Defensas, tirando a placer, como nos gusta. E agora, Fran, para que o saibas, os bateristas titulares Pablo e eu somos os fans número 1 e número 2, non sabemos en que orde, pero somos os fans do xogador que está que encenda agora por parte do Calvo Siria, de Pablo Veiga, o noso protegido, o sobencísimo central carballés. Xogador tamén con moita calidade e moitas cualidades, todavía xogador juvenil, pero que ten unha proyección. Xogador juvenil de primeiro ano, Recordad que é un xogador juvenil de primeiro ano. É un xogador que me encanta, sobre todo a inteligencia que ten, a maneira que ten de ler o balonmán, ¿no? Xogador, Unha habilidade para ler o xogo impresionante. o sea, en infantís, pensado por Brais, militar a da inteligencia, bueno, é increíble, ¿no? Un chaval tan pequeno, Claros. pues é un rapaz que físicamente es que é pequeno, non ten centímetros, pero é inteligentísimo. Si, recórdame tamén un pouco a Antelo, non? A Diego Antelo, Diego Antelo, xogadores sí. que quizáis pois, por físico non destacan, pero que saben ler o xogo dunha maneira diferente aos demais. Lanzamiento de 7 metros de Julián, vaya parada nuevamente de Saúl. Aí que nos estamos atopando Ah. con o portero que nos está dificultando. Usando la primera parte el propio Saúl, la verdad que estaba a hacer paradas muy importantes. Buen gol dentro del extremo de Wilson. Está sendo o que foi Mario Cancela na primeira parte, non? Sí. Parece que todos os goles do Galdar queren pasar por él.
Cangas, Franco, por Dios, está cogiendo un bonito tono verde. 7-10, no minuto 20 da primeira metade. Gol de Diego Vega en Carballo. Calvo Siria, que podríamos decir que ambos van vencendo ata ahora mismo nos seus Sí, os dous equipos por 3. Importantísimas serían estas dúas victorias. Agora ao centro. Ataque, boa sacada por Martín. O ataque por Manuel. Finaliza en golpe franco. Ataque posicional. Ataca o Calvo Siria. Ataca o Calvo Siria tamén en Cangas. Estamos aquí con un multipantalla. Minuto y resultado. Sí, son tratando de dos partidos. Pasos que quitan los cruzados de Manu Méndez. Saca rápido Galdar. Gol de segundo. No, perdón, de José Alejandro Mendoza. Pueden salir muy rápido contraataques canarios. Pillarnos. Pablo Veiga. Lo pegaron. Pablo. Difícil ese balón. 2 minutos. Para Pablo, parece. Fueron 2 minutos para Pablo por dificultar salida de Sí. balón. 2 minutos para Pablo Veiga. Bueno, ahora afrontar esta situación 2 con minutos de menos. prioridades. Situación complicada do encontro para Calvo Siria. A ver como solucionamos esta situación, sobre todo con Wilson, que está de dulce ahora mismo. Muy boa parada agora de Antonio. Lanzamento de Alberto. Lanzamento abaixo que o porteiro soupo ler con anticipación. E agora ataque con inferioridades, o porteiro, importantísimo para manter esta distancia positiva no marcador. Centro, atacamos el porteiro. Mario, tiempo, aceptación de balón. Boa parada de Saúl a este lanzamiento. Manu Méndez. Boa parada de explosión do Cambreveiro. Muchísimo, está na primeira parte, non? Falamos que a pesar da diferencia de goles que foi o Calvo Siria a distancia, Saúl estaba a facer un partido moi boa nesta segunda metade. Sabe ainda máis. Sí, na primeira parte atopamos situacións de lanzamento máis claras, quizáis non tiña tanta oportunidade de lucirse, pero a verdad que nesta segunda Boa jugada de Manu Paro. Gol de Aaron Rodríguez. de novo con 3 goles de ventaja. 6-23. Franco. Boa axuda de Manuel. Todos en defensa. Quizás que anticipouse Julián. Viron claro pasa pivote. Siria por repregue de Galdar. En Cangas. Marta. No, Andrea. Gol 9-12 para Calvo Siria. Aquí ataca Manu para Aaron. Saúl. Saca
rápido. Lento, inteligentísimo de segundo. Como suele decir, enchiuse de balón. Sí. Iba todo convencido. Gol de Mario Cancela. O gol de Mario agora que como resposta ao contraataque fallido do Galdar. Volve a enchufar Mario como a primeira metade. Son situacións nas que a confianza xoga un papel decisivo. O Galdar. Bote, boa parada de Antonio. Lanzamento. Guardando Godoy. Está formando un partido espectacular, pero a verdade é que nós tamén temos a nosa parte por Antonio. A defensa está haciendo un buen traballo. Boa parada de Antonio Mato. Importantísima pode ser esta Temos vivos no jugada. partido. Mario Oscar, no entrou. Punta rosca de Martín que foi a Modiño. O gol de Diego agora, Falta en ataque que sacou Diego. especialista nestas accións. Protesto o xogador canario. Tempo morto de Gandura. Ben, seguimos vivos no encontro, que é o importante. Sabes as... Que non fomos que menos Galda non é quen de cortar. Porque só a ponerse a 2 goles de diferencia. Tanto non perder moito máis, non? Recuperar o ritmo que tiñamos na primeira metade. Vamos parar ese reón da segunda metade que nos fixeron o parcial de 4-0. Vamos varios minutos a que Wilson non está a aparecer como aparecía os primeiros 10 minutos da segunda metade. Quen atacaba? Dura. Wilson que comezou a segunda metade enchufadísimo con, se non recordo mal, 4 goles consecutivos. Pero bueno, agora con pouquinhos Antonio baixo paus e boa estructuración de balón podemos Cangas o partido que está tamén moi igualado. 10-12 para o Calvo Siria. Saca ahora Balonmán Cangas para ponerse a un de distancia. En 3. Martín Carballo pon o balón en xogo. O Calvo Siria. Tiempo para Manu. Mario. Llegando rápido, tiempo para Martín. Jorge Franco. Tiempo. Pinta bote. ¡Qué golazo de Hugo Rodríguez Chimpo! Agradan P. Cuáles por los que Chimpo é tan coñecido na categoría, non? Esa xogada, un xogador impresionante, moi vistoso. Esas fintas en bote fainas moi poucas veces, pero cando fai son espectaculares. Un xogador impresionante, además que as defensas rivais lle temen moitísimo. Eu recordo a fase de ascenso en Santoña cando expulsaron, non? No primeiro encontro, non? Moi pronto no partido os aficionados de Santoña decían que era unha mágoa que non puderan disfrutar do mellor xogador da categoría. Decían de Santoña que era un xogador espectacular, non? A verdade é que Chimpo estamos acostumbrados a movimentos de moita agilidade e moita habilidade no campo, como estas fintas e diversas roscas que todos recordamos. É un xogador de moito nivel. Boa jugada de Wilson, 7 metros.
Antonio para parar a rosca de Wilson. Puedo decir que leva minutos sin aparecer, esa con 7 metros. Podemos estar Non se calados. pode falar, ¿sabes? Avanzar Emiliano. Gol de veterano, central canario. 3 de 3 en penaltis, se non recordo mal. Sí, creo que leva 3 de 3. Restan 10 minutos para o remate do encontro en Carballo. Con 28 a 25 para Calvo Siria. Temos que saber ahora xogar a ventaxa que temos para non correr riscos nin goles. Centro agora para Calvo Siria. Pisando o contragol do Valda. Balón que caza. Supera o balón Diego Vega. Situación defensiva, desplegando. Tenemos problemas aquí co final, non pude ver o marcador, pero creo que no descanso o Calvo Siria femenino vaise con 2 goles arriba. Sí, 12-14 para Calvo Siria no descanso en Cangas. Moi boas novas desde Boas novas Cangas. dende Cangas. De momento victoria que estamos a ter aquí tamén en Carballo para o Calvo Siria masculino. Xornada que pinta redonda. Sí, Nunca sería fala. unha moi boa jornada. Vamos ahora a ver o Chimpo. Mario. 7 metros. Estamos en contacto. Paciente fixaba moi ben Chimpo. E que agora se perfila para lanzar os 7 metros. Gol de Chimpo de Caño. Nos pon ventaxe de 4. Importantísimo sería esta victoria do Calvo Siria, logo da victoria que tivo Cañiza, non? Que é un dos nosos rivais, ademais, e todo ainda máis importante a derrota de Lavadores, non? Que Derrota moi importante por parte de Lavadores que de manterse así empataríamos a puntos, pero por riba porque temos o temos o enfrentamento directo ganado. E a verdade é que Cañiza que poderíase dicir quedou un pouco de sorpresa, non? Ganando ya a Leceres, que era un equipo que viña usando un nivel bastante alto do balonmán. eu tendo que levo dicindo cada temporada que vendo o equipo que ten Cañiza, a sorpresa de Cañiza estar aí abaixo. Sí, a verdade é que sí. Para mí esa é a verdadeira sorpresa, non? A verdade é que agora está a ter un mes de febrero de Cañiza foi bastante bueno, non? Con resultados moi importantes aquí. Sí, a verdade é que os minutos que ven fora coa xogador de Valdar, que se estipulaba bastante Leva- a acción. Leva varias xogadas sin defensa, xa protestadas, xa protestou bastante a falta en ataque que lle quitou Diego Vega. Que verdade que se esticulou moitísimo, Sí. foi de quizás demasiado expresivo. A botar el Chimpo. Gol de Chimpo. En situaciones que quizáis o calor do momento non ves da mesma forma que o árbitro, pero sí que No, é o que dicía Fran, van a varias xogadas non protestando demasiado con moitos experimentos, pero sí que, bueno, esta foi moi bastante non se sabe decir o árbitro se tiña tomada a matrícula. ataque Valdar. A jugada de Valdar, gol de Emiliano. Entregamos a defensa. 30-27. Algo máis de 6 minutos para o remate deste encontro en Carballo. Este estudiante que é o importante. Para manter esta diferencia de 3-4 goles. Montar os últimos minutos con máis comodidade. Move rápido Mario Chimpo. Manu. Gol de Manu Méndez. Esta vez temos que espiar na circulación de balón. Tempo morto de Galdar. Circulación de balón moi alta. Prácticamente non deixan dar placer. Se non máis é o que temos que aproveitar.
31-27, máis 4 para o Calvo Siria, restan 6 minutos para o remate do encontro e tempo morto de Balonmán, kilómetro 7 Galdar. Habrá que estar ahora moi atentos con que se desmañen os elites por Coa este proposta de Galdar, que non se extrañe que volvamos a ver que na primeira metade que ataque con setes e acerte que ainda ten jugador excluído. Sí que é certo que non lle saliu de todo ben quizás plantexaron, non? Porque prácticamente traduciuse en 2 goles de Antonio e un posible terceiro, pero sempre é unha baza que se debe ter, sobre todo cando vas atrás no marcador a falta de campo. Ataca en inferioridade, obviamente ataca con 6, deixa o porteiro no banco. A ver que sale o balón en xogo, kilómetro 13 Galdar. Wilson, Gol moi fácil que lle deixamos agora con esta defensa. O desmarque de Wilson. E o que a defensa a verdade é que moi o arriba. Wilson non parece da primeira metade, A verdade que parece que Si é certo que saliu sentouse un minuto feito e parecía que se lesionara e tal, pero agora a segunda metade está a un nivel parece que saliu un xogador diferente rápido. Calvo Siria, Chimpo, perde este balón Mario. Intenta que corran os segundos, kilómetro 13 Galdar, vai a atacar con porteiro en inferioridade. Recupera xa o xogador excluído, ataca con 6, Fran? Ahora, Adrián Pascual Díaz, 31-29, 2 goles de diferencia a falta de 5 minutos, vai a tocar sufrir. Sí, vai tocar sufrir estes últimos 5 minutos de encontro. Toca plantear ben este ataque posicional. Esta tempada toca sufrir casi de todos os partidos, Fran. Estamos a... Non queremos deixar nada fácil, parece. Sí, que aquí... Moi boa acción ahora. La acción de Manu, que golazo del capitán. Os Marcos non están acostumados. Importantísimo este gol del capitán do Calvo Siria. Decía Fran que aquí non se pode vir esta tempada sen tomar la pastilla do corazón, No, a verdade é que esta tempada estamos tendo partidos que non son aptos para Temos músculos do corazón, a prova de arritmias, de infartos. Defensa de Julián, que recibe o golpe de Wilson. Lanzamiento do gol de Emiliano. desde aquí arriba, que creo que se viu bastante claro. Que lle deu na cara. Creo que foi unha xogada totalmente fortuita, Sí, ademais fortuita. Wilson sí que xa disculpa, recoñece que lle deu. Pero bueno. É un xogador tan grande, a vez que bracea moito, non moi rápido. Sí, sobre todo con finta de brazo, que sempre tes máis risco de poder ter eses contactos fortuitos. 32-30. Balón que ten o Calvo Siria para poñerse máis 3. Faltan 3 minutos e medio. Ataque importantísimo. Chimpo para Manu. Mario Cancela. Manu para Manu. Gol de Manu tras perna de Saúl. Mal sacado. Vamos de Mario, pero a verdade que Manu Lleva 3 goles seguidos, importantísimos. É importantísimo. Manu é un xogador é veteranía pura. defendido aí Alex Wilson. Defensa prácticamente individual, impresionante de Alex Wilson. Sabemos que Está a ser o home do encontro. Lanzamento de Emiliano que detén Antonio. Balón que recupera Alberto. O gol do extremo que le reclama 2 minutos. con o rechazo, porque era un moi bo parado de Antonio. Son os puntos que temos que estar concentrados e atentos.
Sí, o receite sería, tiene que ser nosos. Ataca Calvo Siria, Mario. Tiempo. Velocidade, Mario. Paco Franco, Marco Franco, muy bien defendido ahí no centro por parte de Galdar. 2 minutos. Piso de pasivo. Manu. Recibe golpes. 7 metros. Entre 1 y 2 Manu. Tiene contacto defensa interior. Golazo de Chimpo. Chimpo, verdad que también está intratable. Importantísima esta defensa para Calvo Siria. Muy mala defensa. Dubra además que está enfadadísimo. Este ataque La verdad que aquí a defensa extremos a topou con muchísimas facilidades. para isto prácticamente ganado de pase. Dubra que apagaba con mobiliario do pabellón. Tiempo para Manu. Franco que incurrían pasos. Tempo morto que pide Adrián Dubra. Dubra que está cabreadísimo. La verdade é que estas duas últimas Estas dos últimas jugadas en defensa son para darnos un toque de atención á verdade, porque sobre todo ese rechace da parada de Antonio teníamos que aseguralo e, bueno, esta última é máis clara de todas con un amago de pase que prácticamente fixa dúas personas e entra a placer o extremo rival. en Cangas se inició a segunda metade. Son 12-14. O balón en xogo Calvo Siria. Vai a rematar aquí o encontro en pouco máis de un minuto en Carballo. Entre nós que teremos que seguir coa tablet ou coa tele, co ordenador. O ollo posto en Cangas. Dos equipos senior loitando por objetivos totalmente distintos. Pero importantísimos os 2 puntos para ambos os 2 conjuntos. Os dous ganándole 2. Ese aviso de pasivo. Mario. Va a darle el balón para donde debe salir a sonar. Es que Dubra está a 2000 revolución. Va a lanzar Mario a la remanguille. Moi importante cando sobre todo solicita un tempo morto de disciplina. Ese lanzamiento de Emiliano que entró Pau e Antonio van a acabar por decidir o encontro. 35 segundos para o remate. Estaba me dando un infarto porque vi ese balón dentro, Fran. Boa jugada, gol de Aaron para rematar este encontro. 35-32, ataca rápido Galdar. Gol que anota. Antonio que está, bueno, deixando correr os segundos. Cortaron ahora a distancia, pero creo que esto va a quedar así con victoria para Calvo Siria. Mata o encontro en Carballo, 35-33. Importantísima victoria, moi celebrada na grada. Victoria loitada que sin duda Sí, moi necesitamos. pelesada. Importantísimo sumar estes 2 puntos. Un bonito, ahora un ollo posto en Cangas. Moitísimas gracias, Fran, pola túa colaboración, un placer. Creo que te podemos chamar cando queiramos. Vales para isto. Gracias, Fran, gracias a todas e a todos os que estiveste na casa vendo este encontro. Bonito, importantísima victoria para Calvo Siria. Ata a próxima. Adeus, Fran. Un saúdo a todos e ahora todos a unha carrapazas.